Boas noites e benvidos unha xornada máis á información local de Estrada Televisión neste xoves 8 de maio. Comezamos, como sempre, repasando a actualidade do día en titulares. Nos últimos días viñeron por aquí varios veciños pois dicindo que si se cambiaba o trazado, que si... Me refiro que o tramo de variante desde Liñares hacia Lalín. As datas locales, todo relacionado coa exhibición de tapas de salmón. En principio pensárase en concurso, pero desbotou a idea porque estamos en festa, non estamos aquí para concursar, senón que estamos para pasar un rato divertido. Entonces, hoxe preséntase aquí un CD donde están recollidos, despois xa vos dará máis información, se están recollidos a maioría dos grupos que fan música aquí na Estrada, e música dun determinado tipo. Houbo máis grupos. Cora 2008, 9 e 10 de maio. Venres 9 de maio, festa da primavera. Gran verbena coas orquestas Costa Oeste e Cinema. Sábado 10 de maio, día da Inmaculada Concepción. Pola mañá a unha misa solemne seguido da sesión Bermúd. Pola noite, grande verbena coas orquestas Chicago e Atenas. Tamén gran tirada de fogo de artificio a cargo de Pirotecnia Penide. Cora 2008, 9 e 10 de maio. O Coto Ferreiro ten que ser unha caldeira. Este sábado, Real Estradense Fútbol Sala Carballiño Fútbol Sala. O Coto Ferreiro ten que ser unha caldeira. Esperámoste. Real Estradense Fútbol Sala Carballiño Fútbol Sala. Ti tes que participar. O proxecto da cidade do Moble se inclúe as exixencias que dictou Medio Ambiente. Vivenda confirma que os 3 documentos que enviou o Concello se incorporan todas as indicacións dos organismos sectoriais. Por certo que esta mañá era publicado no DOGA estes 3 artigos e estes 3 documentos, polo que se abren xa os prazos que anteriormente indicamos. O proxecto sectorial da Cidade do Moble de Galicia, que a Dirección Xeral do Instituto Galego de Vivenda e Solo, dependente da Consellería de Vivenda e Solo, acaba de remitir ao Concello da Estrada, se incorpora todas as exixencias e indicacións realizadas polos organismos sectoriais, como as Consellerías de Medio Ambiente e Medio Rural, entre outras. Así o confirmaron fontes da Consellería de Vivenda tras recordar que a modificación puntual do Plan Sectorial de Ordenación de Áreas Empresariais na Comunidade Autónoma de Galicia para a inclusión da Cidade do Moble da Estrada nas súas actuacións, así como o informe de sostenibilidade ambiental, o proxecto sectorial da Cidade do Moble da Estrada e o estudo de impacto ambiental do proxecto sectorial da Cidade do Moble da Estrada xa estiveron a exposición pública inicial en decembro, seguindo os pasos propios da tramitación habitual deste tipo de proxectos. As mesmas fontes destacaron que nos últimos meses estiveron agardando os informes dos distintos organismos sectoriais e incorporando as súas directrices ao proxecto a fin de reformulalo antes de sometelo á exposición pública definitiva, xusta que comeza no día de hoxe, que sería publicado no Diario Oficial de Galicia, e así comezarán a contar os 2 meses de prazo de información pública da modificación puntual do Plan Sectorial de Polígonos de Galicia e do proxecto sectorial da Cidade do Moble, así como os 30 días hábiles de exposición pública do estudo de impacto ambiental do proxecto sectorial da Cidade do Moble. Cando conclúan os prazos de exposición pública,
Evaluaránse as alegacións e remitiránse os documentos novamente á Consellería de Medio Ambiente para que emita a declaración de impacto ambiental e a Dirección Xeral de Urbanismo dependente da Consellería de Política Territorial para que emita un informe previo á elevación do proxecto ao Consello da Xunta para a súa aprobación definitiva. A normativa vixente otorga 3 meses de prazo ao Medio Ambiente e a Dirección Xeral de Urbanismo para emitir estes novos informes se ben a Consellería de Vivenda confían a cortar ao máximo os prazos a fin de que a aprobación definitiva do proxecto se produza o antes posible. Despois iniciaránse xa a adquisición de terreos. A protesta das enfermeiras da Estrada obriga os Sergas a fletar 2 taxis para garantir as analíticas. O endurecemento da campaña de protesta das enfermeiras da Estrada obrigou onte os Sergas a duplicar gastos de taxi para poder garantir a realización das analíticas aos pacientes que requiren atención domiciliaria. As enfermeiras reclaman aos Sergas que xestione o desplazamento para as visitas domiciliarias, xa que na actualidade deben desplazarse valéndose dos seus propios medios. A protesta emprendida o mes pasado endureceuse onte co desplazamento a pé de todos os domicilios para realizar as analíticas e os intróns matutinos. Habitualmente todas as mostras extraídas envíanse en taxi ao hospital en torno ás 10:30 para que podan ser analizadas e devolto o resultado o mesmo día. Onte foi imposible. Unha enfermeira desplazouse a pé ata Riobón, a 18 km do centro médico, e outra o fixo ata Fraiz, a 21 km. As profesionais foron recollidas no viaxe de volta por unha compañeira para garantir o bo estado das mostras. De embargantes, estas non chegaron a tempo para o taxe habitual, polo que o Sergas tivo que financiar un adicional. Finalmente, o hospital validou os análises. Os pacientes das enfermeiras en ruta citados do centro médico esperaron con paciencia infinita o regreso e non presentaron reclamación algunha. O rexedor estradense Xosé Antonio Dorno quería deixar claro este mediodía que non hai ningún cambio no trazado do enlace da variante de Callobre coa prolongación ata Rocha. Nos últimos días viñeron por aquí varios veciños pois dicindo que si se cambiaba o trazado, que si... Me refiro que o tramo de variante desde Liñares hacia Lalín. Ben, eu quero lle dicir a todos os veciños, para que sea de conocimiento general, que non hai ningún cambio de trazado de momento con respecto ao trazado que se tuvo aquí a exposición ao público. O que si hai algunhas modificacións, pero non cambios de trazado. Por lo tanto, o trazado sigue sendo o mismo. E cando haxa algún cambio, se dará a conocer desde o Concello. Parece ser que hai alguén que está intentando intoxicar ou meter valoracións que non teñen nada que ver ca realidade, e isto creou certa alarma entre os veciños da zona por donde pasa este vial. Por lo tanto, que quede absolutamente claro que non hai ningún cambio, absolutamente ningún cambio no trazado a partir de Liñares hacia arriba con respecto ao que estuvo exposto no Concello, e o que si hai modificacións, como xa dixen no seu día, fundamentalmente 2 rotondas que iban no sol que desaparecen, e algúns cambios máis, pero que non se darán a conocer hasta que este eso rematado. Entonces, ese tramo de Liñares hacia Rocha é o que se anduvo intoxicando por aí desde certos sectores, facéndolle creer aos veciños que iba a haber cambios, incluso xa se falaba de trazados alternativos. Non é máis que informacións interesadas para crear desconcierto e malestar. Por lo tanto, non me queda máis remedio que transmitirlle aos veciños que non hai en Fomento ningún cambio de trazado desa vía, absolutamente ningún cambio de trazado de momento, e os cambios que haxa, cando sean firmes, se darán a conocer a todos os veciños como se fai sempre. Por lo tanto, que non fagan caso a este tipo de afirmacións que o único que buscan é crear desconcierto e generar malestar. Co distintivo, aquí, Salmón, esta mañá presentábase a xornada gastronómica de tapas que terá lugar os días 10, 11 e 17 de maio nos distintos bares estradenses. Xa algo que xa era
algo coñecido, pero xa concretamente as datas, os locales, todo relacionado coa exhibición de tapas de salmón. En principio pensaras en concurso, pero desbotou a idea porque estamos en festa, non estamos aquí para concursar, senón que estamos para pasar un rato divertido e que en fin. Entonces eu vou vos a decir os días e valores locais que participan nas xornadas de degustación de tapas de salmón. Entonces empezarán este fin de semana, o día 10 de maio. Os cidadáns estradenses podrán tomar a tapa de salmón no lugar de outra tapa sin coste ningún no Acapulco, no Alameda, no Gran Vía, no Estilo, Montisol, Don Juan e Argentinos. Isto sería o 10 de maio, que é sábado. O 11 de maio, domingo, na Nichols, o Paseo, Basán, Café de Xulia, Dantón, a Vila e San Onofre. E o 17 de maio, sábado, en Arrabatos, Andalucía, Orli, a Caldesiña, Boliche, Escala, o Candil de Silvia e o Pote. Darlle as gracias a tantos, pensamos que tantos bares, establecementos hoteleiros de todo tipo que participan nesta nova iniciativa. Darlle as gracias profundamente, sin eles non sería posible isto, e animar que para o ano pois sexamos máis. Es interesante que nos hayan pedido la colaboración a todos y que se nota que todos queremos que esto salga adelante y que disfruten los estradenses y los de fuera también. A Estrada en Pé, ese é o título do CD que acaba de publicar o Concello Estradense, que recolle temas de diversos grupos da nosa localidade. O 17 de maio, na Praza de Constitución pola noite, será o concerto presentación do mesmo. Se fai realidade unha das propostas que pensaba levar a cabo na súa andaina ao longo dos 4 anos, que xa se plasma hoxe en día, como é que o apoio decidido e efectivo aos que fan música aquí no noso concello. Entonces hoxe preséntase aquí un CD donde están recollidos, despois xa vos darán máis información, se están recollidos a maioría dos grupos que fan música aquí na Estrada, e música dun determinado tipo. Houbo máis grupos que querían participar, pero que non respondían a característica deste CD. Próximamente quizás se grave outro CD con outro tipo de música, pero pensamos que este era o prioritario que había que gravar. En fin, para darlle o bautismo, para darlle a salida á rúa, vais a celebrar un concerto de presentación o sábado 17, a víspera da Festa do Salmón, a partir das 10:30 da noite. Vais a celebrar aquí, aproveitando a carpa que estará instalada diante do Concello, pois aí mesmo se fará o concerto de presentación. Máis que nada darlle as gracias aos grupos que participaron no CD, porque son eles os merecedores de todos os méritos. É difícil conseguir poñer a toda a xente de acordo, son 17 grupos, como ben dixo San Martín, quedaron moitos deles fora por espacio e tamén por, como ben dicía, porque son agrupacións, hai outro tipo de músicas. Vamos a intentar seguir colaborando, o Concello puxo todos os medios a nosa disposición para gravar o CD. Vamos a seguir grabando CDs deste tipo, según sean agrupacións ou según diferente tipo de música. O día 17 vamos ter o concerto na carpa que nos pon o Concello tamén aí,
E nada, invitar a todo o mundo que veñan e que o compren. O CD vai servir, aparte que para dar a coñecer os grupos, para recaudar cartos para o Festival de Estrada en Pé. Os grupos que interveñen no concerto, por datas de concertos e outras cousas, van a vir solo os Esquíos, Bael, Estridentes, Discordia e Pansoft, que non sale no CD, pero que tamén van colaborar con nós vindo ao concerto. O CD de lanzamento vamos facer CD máis camiseta por 15 euros. A camiseta co anagrama do festival, máis o CD 15 euros. E despois, se queres camiseta por unha banda e CD por outra, 10 euros cada cousa. 10 euros o CD e 10 euros a camiseta. Antes de continuar con máis novas, tempo para os consellos publicitarios. Xa estamos aquí de volta e continuamos con outras novas. Como xa lle adiantábamos onte, detiveron a un condutor sen carné que circulaba por dirección prohibida e este automobilista esquivou a policía que lle deu alto e foi acorralado na Praza da Farola, onde agrediu a un axente. Esta mañá aún pasaba a disposición xudicial no xulgado estradense. Como xa lle contábamos onte, un condutor forcariense converteu o centro da estrada no escenario dunha película de acción seguida en directo por dúcias de transeúntes. A secuencia tivo lugar ás 12:20 hora punta na feira local. O protagonista, FBM, veciño de Quintela, dúas igrexas de 63 anos, que conducía pola rúa Gradín en sentido contrario da circulación. Enfilou a rúa por dirección prohibida e topouse cun axente da policía local o que lle deu alto. O condutor conseguiu esquivar a policía e continuar a marcha cara a rúa Calvo Sotelo, onde outra xente intentou, sen éxito, detelo. O fusitivo tivo que parar á altura do cruce coa rúa do Nicolás, onde un embotellamento de coches lle impediu seguir avanzando. O atasco non foi casual, foi provocado pola policía local, que atravesou un coche patrulla na desembocadura da rúa Calvo Sotelo, cortando o acceso cara a Praza da Farola. Unha vez acorralado o condutor, negouse a abandonar o vehículo, desoeu as reiteradas peticións dos axentes para que pagase o automóvil, un Honda CRX roxo, e intentou subir a ventanilla para evitar o acceso ao vehículo dos policías. Cando un dos axentes introduciu o brazo pola ventá para intentar apagar o vehículo, o condutor mordeuna. O agredeu, ademais, cunha peza dunha grúa hidráulica que levaba no coche, composta por unha goma con latiguillos metálicos nas puntas. Finalmente os axentes lograron apagar o vehículo, sacar o cinto de seguridade do condutor e esposalo. Foi detido e posto a disposición da Garda Civil. O home conducía sen carné, xa que o permiso foralle retirado polo orde xudicial. O control da alcolemia deu negativo, pero se lle imputan delitos contra a seguridade do tráfico, desobediencia grave e resistencia e atentado contra a autoridade. Esta mañá prestaba declaración a 1:00 PM no xulgado estradense. A Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada abre unha lista de suplentes para cubrir as vacantes previsibles no curso de carpintería. A Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada abrirá unha lista de suplentes para cubrir as baixas que se produzan no curso de carpintería da Escola do Moble, que comezou a súa actividade o luns. O curso ten unha duración de 790 horas lectivas e prolongarase ata o 10 de novembro. As clases comezaron con 2 prazas vacantes que serán cobertas en breve con alumnos de listado de suplentes. Non obstante, o centro confeccionará unha lista alternativa con novos interesados que poden surxir. Quenes se inscriban poderán acceder á escola en caso de que durante o primeiro cuarto do curso queden plazas libres, como soe suceder pola incorporación de alumnos ao mercado laboral. A axuda mínima por asistencia ao curso de 6 euros ao día e, por outra banda, a Fundación negocia a organización de prácticas non laborables en empresas locais a maiores das estipuladas no programa formativo. Entramos agora nas comarcas, xa que o Concello de Teo saca as prazas que lle faltan por cubrir de oferta pública de emprego 2006 e trátanse de postos de psicólogo, conserxes e auxiliares administrativos. O Concello de Teo saca as prazas que faltan por cubrir na oferta de emprego público do 2006. Concretamente, trátase dunha praza de psicólogo, 2 de conserxe e 1 de auxiliar administrativo. No día de hoxe saía publicado no Boletín Oficial da Provincia as listas definitivas de admitidos de cada praza, ademais do nomeamento do tribunal e a data do primeiro exame.
No caso da auxiliar administrativo é unha praza que se cubre mediante promoción interna, polo que só hai unha persoa admitida para participar no proceso. No tribunal está nomeado como vocal un representante do Partido Popular, ademais do alcalde como presidente. O primeiro exame celebrarase o 27 de maio despois da constitución do tribunal e a valoración dos méritos o mesmo día. A praza de psicólogo cubrirase mediante concurso oposición. A lista de admitidos é de 11 aspirantes e o tribunal reúnese o 4 de xuño para a súa constitución e valoración dos méritos dos aspirantes. A primeira proba está programada para o 9 de xuño. O portavoz de Inteo é o representante político nomeado para este tribunal. Pola súa banda, para as dúas plazas de conserxe hai un total de 69 aspirantes admitidos. Estes postos de traballo cubriránse mediante oposición libre e o tribunal reúnese o 23 de xuño para a súa constitución. Neste tribunal, a representación política será do PSOE. O primeiro exercicio terá lugar o mesmo día 23 de xuño. Unha vez rematados estes procesos selectivos, quedaría rematada a oferta de emprego público do Concello de Teo do 2006. Antes de rematar, facemos un repaso ás novas máis destacadas do día en titulares. Nos últimos días viñeron por aquí varios veciños, pois dicindo que si se cambiaba o trazado, que si... Me refiro que o tramo de variante desde Liñares hacia Lalín. As datas locales, todo relacionado coa exhibición de tapas de salmón. En principio pensárase en concurso, pero desbotou a idea porque estamos en festa, non estamos aquí para concursar, senón que estamos para pasar un rato divertido. Entonces, hoxe preséntase aquí un CD donde están recollidos, despois xa vos darán máis información, se están recollidos a maioría dos grupos que fan música aquí na Estrada, e música dun determinado tipo. Houbo máis grupos. Pois aquí poñemos hoxe punto final a información local de Estrada Televisión. Grazas por acompañarnos unha noite máis. Saúdos e de camañá.